porque había conocimiento sobrado público que aquí había irregularidades. Mesmo eu presentei unha moción hai 4 anos e que é obligatorio levarla ao pleno e o alcalde non a quixo levar. Dixenlle personalmente, tampouco quixo levar. Tamén me quedei solo con esa moción, tampouco nin o alcalde nin a oposición apoiou, non deu importancia. Segundo o propio Velo, labor nestes anos do responsable da policía local deixaba moito que desexar. A policía local dun concello é policía asistencial. Isto non quere dicir que cando algún gamberro ou algún incumplidor axe que aplicarlle a lei, debe facerse a policía e que apoiála polo goberno. Pero antes, a policía está para servir e non para servirse, nin para erigirse en dueño dunha situación. Este era un estamento da policía local aquí que tiña máis poder que ao propio goberno. E iso non pode ser, porque iso invirte totalmente o dereito da democracia. Para Manuel Velo, trátase dun problema grave que agora a xustiza deberá resolver. Pouco a pouco as corrupción de todos os sitios, a pesar que queixámonos moito que hai corrupción, que este non funciona e tal, pero xa os jueces están entrando en, xa vemos, altas personalidades do Estado, como foron a cárcel, en fin, estáse facendo unha labor xa non vai salir gratis ser corrupto.